Chámame José Antonio Fontela, son nativo de Panxón. Nací nun dos sitios con máis encantos do Valmiñor, que é Monteferro. A miña vida transcorriu como o segundo dos maiores de 8 hermanos. A miña familia é mariñeira, meu pai é mariñeiro de toda a vida. Eu empecé no tema do mar, sendo moi crío, con 8 anos, iba a vender con miña naio o pescado de meu pai, o peixe que el traía. As veces vendíamos en Vigo, outras veces vendíamos aquí. E, bueno, despois xa chegando certa edad, aos 13 anos, pois empecé xa a facer os meus pinitos, iba a axudar a meu pai, cando salía do colexio. Despois xa nos veranos xa algún que outro día xa empecé a ir con el ao mar. E, bueno, chegou a época de decidirse, non me gustaban os estudios, e con 16 anos xa empecé de maneira profesional no mar. Primeiro con meu pai, durante 9 anos, despois din un pequeno saltiño, estuve embarcado ao bacalao en Terranova, en Noruega tamén, despois voltén outra vez a vida daqui, da baixura, con meu pai, outros cuantos anos. Despois fun noutros barcos do Cerco, a Sardiña. Despois xa fixen a miña embarcación, xa chegado certa edad fixen a miña embarcación propia, unha embarcación pequeniña, dedicándome ás artes de aquí, de toda a vida, de baixura, ao pulpo, a centola, ao marisco, ao peixe. Bueno, depende da época do ano, así vamos unha cousa ou outra. Meu pai chegaba sobre as 4, 4:30 da mañán, eu baixaba con miña nai a esperalo, escollíamos o pescado, e entonces viña un furgón autobús que viña desde Bayona, unhas veces viña de Bayona e outras de Gondomar, e aí era onde viñan as peixeiras, as señoras que iban a Vigo a comprar o peixe, e despois para revendelo. Entonces aproveitaban, levaban, como para lá iban vacías, aproveitaban, collíanos a nós no porto de Panxón, bueno, a nós e a máis mulleres de mariñeiros, claro, dos que se dedicaban a ese oficio, pois o mellor serían, pois non sei, entre peixeiras tamén que había en Panxón, porque había o mellor 7 ou 8 mulleres que se dedicaban ao peixe, compraban en Vigo, despois revendían aquí. E mulleres de mariñeiros, pois igual seríamos unhas 20 personas, máis 10 ou 15 que viñan de Bayona ou de Gondomar, pois enchíase o que é o autobús. Era un autobús que levaba carga atrás e adiante pasaxeiros. E, bueno, claro, chegábase a Vigo, cada un tiña o seu vendedor, ti puñas o teu peixe ali. Por exemplo, a miña nai, cando chegábamos nós con o noso peixe, a vendedora decía: traio nécora da Morocha, porque cada un tiña o seu apodo. Entonces, ao escoitar as compradoras o nombre da persona que o vendedor decía, sabía que era dunha calidad ou era doutra. Entonces, por iso che digo eu que miña nai tiña moi boa fama, porque levaba moi bo peixe, de calidad, e aparte porque ela sacaballe o máximo ao peixe. Si ao mellor outras persoas vendían, non sempre vendíamos un poquinho máis caros, porque ao mellor a calidad era un poquinho mellor, ou porque miña nai ao mellor non nos soltaba ese precio, pelexaba con elas. Nos a día de hoxe, ou dende fai xa uns 10 anos ou así, optamos por unha sola pesca, pola pesca do pulpo, porque é unha pesca que produce, non tes demasiados gastos, ou si tes gastos, pero é algo que che dá tempo para descansar, que son, por exemplo, salimos ás 5 da mañá, no noso caso ás 10 estamos de volta, descansamos unha horiña ou dúas, eu, por exemplo, como ás 12, volto a salir a 1, despois ás 4 xa estou outra vez en Porto, e xa é unha vida moito máis desabogada. Outra cousa é cando te dedicas ás redes, que xa é moito máis afanoso, pescas outro tipo de especies, pescas lenguado, pescas peixe variado, choco, centola, que agora é época da centola, por exemplo, agora. Pero, claro, que pasa cas redes? As redes é algo que hoxe veñenche limpia e sacabas en 2 horas. Hai outros días que tes que estar 5 ou 6 días encima do muelle limpiando.
Eu, si non me acordo mal, de mirar a toda a familia, hermanos, nai, papá, veciños, axudándoche a limpiar, estar 3 e 4 días chovendo por encima túa no muelle, é un pouco máis sacrificado. E así, agora modernizáronse máis, as redes son de outro tipo, non se colle tanta basura, se colle basura, a basura é argazo, algas, se colle basura é outro tipo de material, limpiase moito mellor. Siguen habendo barcos aquí que se dedican a ese oficio, tamén, non só se dedican ao pulpo, como me dedico eu, outros dedicanse a nécora, tamén, que é o mesmo oficio co pulpo, pero eles traballan de noite, eles, por exemplo, salen a atardecer e voltan a mañán, antes de que salga o sol. É o mesmo oficio co noso, pero nos de día, eles de noite. Teñen outros horarios, bueno, os que permite a Xunta, claro. Despois outra xente tamén se dedica aquí no noso porto, algúns ao percebe, por terra, embarcacións aquí de percebe non hai, pero hubo algunhas. Agora tamén descubriron un banco marisqueiro de marisco aí, que xa fai anos estuvo traballando en el, de maneira descontrolada, por suposto. Parece ser que se extinguira. Agora deronse de conta de que volveu a reflotar, que hai aí toneladas e toneladas de almeja, que espero que duren moitos anos, se sabe controlar, non? En contra do que pensa moita xente, os barcos que nos dedicamos de aquí desta zona ao pulpo, vivimos ben todo o ano das capturas do pulpo, temos 2 meses de paro biolóxico, realmente se a xente, e eu creo que no noso porto a xente está moi concienciada, o polvo pequeno tirase a auga, devolvese ao mar, todo o pulpo que pesa menos de 1 kilo volta ao mar. Os precios non é alá unha cousa demasiado en comparación co polvo que se trae de Marruecos, porque ven pulpo de Marruecos congelado, enviselado, que se vende máis ou menos o precio do noso, unhas veces mediante engaños, porque pulpo das rías galegas non é pulpo pescado aquí, senón envasado nas rías galegas. Hai un truco, vamos, as grandes superficies sábenas todas. E podo asegurar que eu sempre que vou a unha grande superficie dese, fíxome no pulpo, porque ten que estar etiquetado, ten que dicir onde se pesca, é todo un engaño. Alguén que non teña moita idea do tema, colan ya, porque Atlántico noroeste, nos estamos no Atlántico, poden pensar que é aquí, poden pensar que é de donde sea, de Marruecos, de zona A ou zona B, a xente non entende tampouco de onde ven ese pulpo. Realmente o noso pulpo, eu sei que non chega para abastecer o mercado nacional, nin tampouco todo o mundo é capaz de traballar con o noso pulpo, porque supostamente o pulpo de Marruecos, para as pulpeiras, é máis fácil de cociñar co noso, porque o noso pulpo, unha vez que o coces, te lo que sacar da agua, se non cae a piel. E as pulpeiras, se te fixas, teñen o pulpo ali a cocer, as horas que faga falta, e o pulpo non se estropea, nin outra cousa é o sabor, outra cousa é o color. Podes asegurar que eu levei pulpos a Asturias e cocín as patatas co pulpo, preguntábame os asturianos se lle había botado o viño as patacas, porque salían dun color increíble, claro. Miraban un pulpo pequeno e decían, non, nosotros aquí o pulpo grande, gustamos o pulpo grande, gusta... Cando probaron o pulpo de aquí, deronse conta que a diferencia, o que eles estaban comendo, era un pulpo que non se sabe de onde ven, realmente, porque non só ven de Marruecos, sei que ven pulpo agora xa do Pacífico, ven pulpo de México, o problema é que cando chega aquí, cambian a cara, lavan a cara, poñenlle especie capturada donde eles... me entendes? Ou envásano en Galicia, polo simple feito de envasalo aquí en Galicia, e poñen pulpo gallego, entendes? É un truco que, a mellor, a xente que non está apostando o tema, pois que yo colan, entendes? A día de hoxe é sostible. Nós estamos facendo unhas capturas ben boas. Este ano e o ano pasado foron uns anos flacos, porque foron uns anos flacos, nin tampouco tan flacos, realmente nin tampouco tan flacos. O ano pasado, se foi un ano flaco, foi porque durante mes e medio non podíamos salir a faenar. Desde o mes pasando Reyes, estuvemos un mes e medio sin salir a faenar. Iso é unha veda tamén adicional ao pulpo, que cando non sales a faenar o pulpo tamén crece. Podes asegurar que, ainda hoxe mismo, que veño de pescar, un montón de cría, pequeniña, de todos os tamaños,
Eu penso que temos recurso para tempo, sabendo cuidalo, sabendo de tratar as tallas, porque iso é fundamental. Se ti matas o pequeno, mañá non vas a ter nin pequeno nin grande. E no noso colectivo, polo menos aquí no meu porto, é consciente de que o ben facémolo para nós, non é algo que nos crea, porque realmente un pulpo que non pesa 1 kilo, dentro de 2 ou 3 semanas xa pesa 1,5 kg. O pulpo é un animal que desarrolla moitísimo. Ben, que queres que che diga? Non son as capturas de fai 10 anos ou 15 anos, que igual incluso se fixo auténticas matanzas, porque barcos de 300, 400 kilos, 200 kilos, é comida para hoxe e fame para mañán, non entendes? Iso a día de hoxe xa non hai ese tipo de capturas. Pode ser un día que teñas moita suerte e collas, pero normalmente estamos no cupo, que veñe sendo 30 kilos por persona de barco. Cando completas o cupo xa é un día moi bo, os precios acompañan, o precio do pulpo é un precio que se sigue mantendo, vívese ben do tema, vívese ben da pesa do pulpo. Sempre acompañas con algo andando o pulpo, sempre colles algunha nécora, sempre colles algún camarón que sempre axuda a solucionar o tema do día.